8 procesións protagonizarán a Semana Santa de Noia. Os actos arrancarán o vindeiro 11 de abril co paso dos Dores e rematarán o 20 coa misa de Pascua. Avanza abril, o que significa que cada vez queda menos para a Semana Santa. As parroquias e os concellos ultiman os preparativos e están a dar a coñecer a programación dos actos. Esta celebración acadou en Noia uns niveis moi aceptables de participación, camiño que se quere seguir este ano coas actividades que arrancan o 11 de abril. Sacaremos a calle 8 procesións en total. Empezaremos xa o Viernes de Dolores, ca procesión da Virxe dos Dores, e despois o pregón, un momento importante, o pregón o domingo pola tarde, que será pregoado por don Julián Barrio, arzobispo emérito de Santiago. Agradecer, como non, o traballo das cofradías, que non é só deste mes previo, senón de todo o ano, 4 cofradías que temos en Noia que se moven en torno á Semana Santa e que moven moitos costaleiros e cofrades que axudan a arrimar o ombreiro. E tamén destacou a colaboración do Concello e a súa implicación. Dado que a Semana Santa non só é unha motivación relixiosa, senón tamén social, económica e cultural para a vila. O 13 de abril celebrarase a bendición de Ramos na Praza do Tapal e xa á tarde a procesión do Exeomo. Tamén sairán os pasos o mércores, xoves e venres santo. O sábado será quenda da Visilia Pascual e o domingo desfilará a procesión do Resucitado e realizarase a misa de Pascua. Todas son características, algunha son relativamente novas, quizá unha que ten moita forza, quizá me centraría no Viernes Santo pola tarde, a procesión do Santo Enterro da Soledad, que máis xente concita. E felicitou o gañador do concurso do cartel, Claudio Álvarez. O alcalde de Noia, Santiago Freire, agradeceu ás confrarías a súa implicación e traballo, o igual que a dedicación e o labor de don José. Por tanto, esta é unha festividade que representa algo moi característico de Noia. A Semana Santa é unha tradición que ven manténdose dende fai moito tempo. A súa participación posibilitou a ampliación de determinadas procesións que xa se van consolidando no tempo e, por tanto, creemos que o público debe acudir a disfrutar dos encantos e dos atractivos que ten Noia en condicións normais, pero fundamentalmente nunha situación como a relativa ás distintas procesións e a todos os actos litúrxicos. Quen convidou os veciños da vila, da comarca e os visitantes a desfrutar da Semana Santa nollesa.